A aprobación do proxecto de urbanización, a busca de financiamento para a construción do polígono e a compra de varias parcelas que se atopan no termo municipal da Pobra foron algúns dos temas tratados na reunión da Asociación de Empresarios, que insta ao Goberno a axilizar os trámites para poder contar canto antes con terreos para ampliación das empresas. Neste punto, dende a oposición amósanse moi críticos coa xestión desenvolvida polo actual Goberno, o que acusan de descargar responsabilidades sobre a Xunta, en lugar de asumir o compromiso de desenvolver un proxecto de competencia municipal. Agora vexo certo nerviosismo no grupo de goberno á hora de querer botar balóns fora e cargar un pouco a responsabilidade na Xunta de Galicia. Efectivamente, a Xunta de Galicia é competente no tema de materia industrial, pero neste caso temos que recordar que sempre estivamos a falar de un polígono de competencia municipal. Eu lle pido ao goberno que non bote balóns fora, eu lle pido ao goberno ese compromiso e que non mintan porque onte mismamente o alcalde se atrevía a decir que o anterior goberno había perdido unha subvención de repotenciación. Iso non é certo. O anterior goberno non puido acceder a esa subvención de repotenciación porque todavía non estaba realizado que era esa modificación do plan xeral. Polo tanto, eu sí que teño que decir que eles sí perderon cartos nesa subvención de repotenciación. Neste sentido, a voceira do PP lamenta que o Concello tan só solicitará 600.000 euros, puidendo ter conseguido 1 millón, tal e como establecían as bases desta convocatoria. Hai que recoñecer que esta convocatoria da Xunta de Galicia efectivamente era limitada, pero sobraron fondos e, polo tanto, son fondos que podían estar no Concello de Ribeira e quedaron sin utilizar. Polo tanto, o Concello de Ribeira non está facendo os deberes como debería. Creo que hai que ir a máximos, creo que hai que ser ambiciosos e máis nun proxecto de tanta importancia como é o polígono industrial e non tratar de botar balóns fora. Non, eu creo que esos son os temas nos que nos temos que centrar. O polígono industrial é un tema que precisa de xente traballando todos os días para él. Ende logo que non se pode consentir tampouco é que xente que ten esas parcelas na Pobra do Caramiñal e coas que hai que chegar a un trato e a un acordo, se vexan deixadas aparte por parte do goberno municipal. Cando eles falan de inacción, eu falo de que levan meses e meses sin ser capaces de contactar coas persoas propietarias desas parcelas para poder chegar a un acordo. Polo tanto, eu creo que hai que dar un seguimento diario a un proxecto como é o do polígono industrial. Hai que agradecer o esforzo titánico que están a facer dende a Asociación de Empresarios, que están tomando un pouco a delanteira e facendo ese traballo de xestión que non está a facer o goberno municipal.